O galego segue sendo a lingua que fala a meirande parte da poboación en Galicia, máis do 60%, o 63%. Consideran vostedes que está en perigo de extinción polo feito de que estea perdendo falantes? Quen empeza? Bueno, Señor Laxe, do Partido Socialista, dígame. Eu considero que a nosa lingua, que o galego, a lingua de todas as galegas e todos os galegos, non está en perigo. O que precisa é que se poña todos os esforzos para que se promocione moito máis, para que se difunda moito máis e, desde logo, para que se divulgue moito máis e que se normalice. Contamos cun plan de normalización lingüística que foi aprobado polas tres forzas políticas, é dicir, por unanimidade no Parlamento de Galicia. Polo tanto, a lingua non é un problema en Galicia, é dicir, non é un elemento de controversia, non hai unha polémica como pode haber noutros lugares, e, polo tanto, o que temos é que implementar as accións que corresponden. Polo tanto, a Administración, eu creo que está nesa tarefa, e todas as accións que se fagan en prol de conservar, de difundir e de mellorar a introducción do galego nas nosas vidas e na vida diaria das Administracións, pois eu creo que é positivo. Polo tanto, eu creo que o que non podemos caer é na existencia de conflitos artificiais. O que si precisamos, desde logo, é que se faga todo o posible, tendo en conta que temos un marco legal, como é a Lei de Normalización Lingüística, aprobada tamén por unanimidade do Parlamento de Galicia, e un Plan Xeral de Normalización Lingüística. Por lo tanto, eu creo que non debe de ser... política de normalización, e tal, vou seguir falando a miña lingua, porque non creo que teña nada de malo ser español falante. Empezamos polo señor Laxe, pero logo ten a palabra o señor González Marías. Quero dicir algo como representante do Partido Socialista e como galego. Quero dicir, aquí non se trata de buscar un conflito entre os que falen castelán ou os que falen galego. Pero hai unha cousa que é indudable e indiscutible, que a nosa lingua, a lingua propia de Galicia, é o galego. Rosa falaba, eu creo que moi acertadamente, da nosa lingua como un patrimonio. E ese patrimonio, o que temos, non só hai que defendelo, sino asumilo como un feito propio, que é noso, e que debe de levarnos a que esas accións que se fan con recursos públicos desas administracións contribuían non só a preservalo como un feito ornamental, sino a procurar chegar a aquelas capas da sociedade nas que ten maiores dificultades de penetración. É dicir, cando falamos, por exemplo, da xustiza, falamos de dificultades en canto á utilización do galego. Bueno, pois aí, e dentro do Plan Xeral de Normalización Lingüística que se aprobou, está contemplado unha serie de actuacións e o goberno vai nos a poñer en marcha. E diría máis, non existe conflito, pero é certo que o galego, o lóxico, é que todos o coñezan e cada un o use según queira. Quer dizer, eu non lle vou a decir nunca a ninguén que teña que utilizar o galego ou o castelán. En Galicia, dende que temos Estatuto de Autonomía e temos leis propias, non existe conflito entre linguas, non existe conflito entre as persoas polas linguas. Polo tanto, dentro do Partido Socialista abogamos por non crear un conflito onde non está. Agora mesmo, o compromiso da Consellería de Educación é que esa porcentaxe dese terzo do que falábamos antes das asignaturas en educación primaria e secundaria suba ao 50%. É unha porcentaxe suficiente? Cando se vai cumprir isto? É unha porcentaxe que, polo que se estaba apuntando aquí, e eu creo que de xeito moi acertado, precisamente incide nas dificultades que hai aínda en determinados ámbitos, que tamén non ensino. Pero se non se cumplía a lei anterior, como se vai facer con esta? Vamos a ver, non se cumplía a lei anterior, e Rosa facía unha mención expresa ao que era a educación infantil, se eu non a entendín mal, de 0 a 3 anos, e teríamos que ver cantos colexios en toda a etapa de Fraga Iribarne, 16 anos de goberno do Partido Popular, había moi poucos centros nos cales unha persoa pudera escolarizar en galego o seu fillo ou filla. Bueno, entre outras cousas tamén, porque non se garantía dentro do ensino público iso que teóricamente, é dicir, unha cuestión é o que está recollido por lei e outra é como se implementan as accións. Polo feito ese, precisamente, estou moi de acordo con que apuntaba Rosa. En que sentido? No sentido de que non temos unha dificultade legal. Eu creo que o que haxa que facer ao respecto do Estatuto de Autonomía, da reforma e de como se trate o galego, se fará coa mesma armonía que se veñen facendo leis como a Lei de Normalización Lingüística ou o propio Plan Xeral de Normalización Lingüística. Agora ben, ese plan recolle medidas que hai que implementar e esas medidas van precisamente
atoparse con que? Cas dificultades que nos atopamos. Falábase da xustiza, pero falamos tamén das garderías. De que estamos a falar? De que non temos plenamente normalizada unha situación lingüística, é dicir, plenamente normalizada. Agora, non temos un conflito, é dicir, non existe un conflito de que a xente se pelee por si alguén se expresa en galego ou en castelán. Eso é diferente a que poñamos en valor a nosa lingua, que é un patrimonio, e que fagamos que se normalice en todos os ámbitos, que eu creo que cara o que se vai, e ademais cara o que o goberno galego vai aí de convivencia legal e da realidade propia na que vivimos todos os días, máis alá de conflitos puntuais. É dicir, eu o que nego é o conflito xeral. É dicir, non creo, por regla xeral, e creo que ademais hai bastante acordo polo que se manifestou aquí, en torno a que non hai un conflito xeral en torno á lingua. É dicir, creo que debemos de defendela como patrimonio noso que debemos de promovela, pero non debemos de xenerar conflitos artificiales. Que hai conflitos en torno a determinados temas. É dicir, si teñen surdido conflitos, e precisamente para eso se teñen tomado determinadas decisións, e esas decisións van no camiño precisamente de evitar, pois, por exemplo, é dicir, fai poucos anos unha persoa non se atopaba os impresos pois, para facer calquera instancia, só os atopaba en castelán. Hoxe en día, eso é a excepción, que decir que só o atopes en castelán. O normal xa é que o atopes en galego. Ben, é certo que a todos nos ten pasado eso e nos sigue pasando. Precisamente por eso hai un plan de normalización lingüística. Si non houbera ningún problema de normalización, non existiría un plan. Pero eso non se pode levar a un conflito artificial. E, máis, estamos en Galicia e está ben falar de exemplos de outras comunidades autónomas que teñen a súa propia realidade. Pero que en Galicia eu non recordo que teña surdido un problema porque un pai non puidera escolarizar a un neno ou unha nena en castelán. É dicir, ese problema non é daqui, non é un problema propio. Temos unhas normas, un estatuto de autonomía que vamos a reformar para milloralo e para prestar millores servicios á cidadanía, pero desde logo non precisamos inventar a roda, porque a roda está inventada e a verdade é que non nos foi mal en 25 anos. Tería a Xunta que ser máis dura na aplicación das leis de normalización? Por exemplo, coñecemos un caso, como é o caso do Concello da Coruña, que ten varias sentencias judiciais que falan precisamente do emprego do galego e do topónimo en galego. Aínda hai uns días houve un conflito precisamente coa Xunta porque a Consellería de Industria condicionou as axudas ao desenvolvemento turístico do Concello da Coruña a que se empregase o galego nas campañas. Considerades que este tipo de condicionamentos teñen que funcionar en Galicia? No. Eu creo que todos os concellos e todas as entidades locais, e é máis, no ano 88, o profesor González Mariñas, supoño que se acordará porque formaba parte do goberno que presidía González Laxe, se aprobou unha lei, a lei 588, se non recordo mal, que do uso do galego nas entidades locais. Todas as administracións locales de Galicia teñen unha serie de normas que cumplir e esa é unha delas. Non existe un conflito, é dicir, podemos falar do Concello da Coruña e eu podía falar do Concello de Ribeira que non respeta o topónimo, é dicir, ou incluso do propio presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, que esta noite o escoitamos cada certo tempo, que el mismo, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, utiliza Ribeira con V cando é con B. Quero dicir, propoñer un exemplo de leválo a un extremo.